próximamente. Xa sabes, verdade? Sí, casi seguro. Sí. Sí. Sí, sí. E ti... Él no sabe, Eu teño a miña duda. él é moi dudoso. Vale, pois a ver, pensade un pouquiño e nun anaco volvemos ao último do punto, onde vai estar agochado o 10º. Cal é o número? 61.655. Víchelo do revés, ti te... Ai, madriña. Vale, moi ben, están todos preparados. Pois nun anaco volvemos, compañeiros, a ver se atopan o 10º. O 61.655. Vexo que están totalmente decididos a atopalo, claro que sí. Pois que vayan na busca del, que aquí non podemos axudar moito, que temos moita faena, Beatriz, estamos xa de cheo. Moitísima. Continuamos coa Asociación de Mulleres Ruais de San Bartolomeu de Insua en Vilalba, que nos veñen falar do liño, porque durante moitos anos formou parte da nosa historia. A ver se me lembro de todos os nomes. Temos a Lourdes, temos a Maruja, temos a Carmen, temos a Celia e a pequena Icía, que é unha artista. Sí, Eu señor. teño aquí algo que parece xa que podería empregar como unha trenza. Isto que foi? Eso é unha estriga de lenzo. De lenzo. Antes co liño vestíanse as persoas, vestíase a casa. Que pasou? Pois non sei, empezaron a chegar outras fibras máis doadas de traballar. E, bueno, tamén se foi deixando, empezou a chegar esta roupa de fío de plástico, o tergal, toda esta historia. Entonces, pois, a xente foi só cómodo e deixou, non? É que é un proceso moi laborioso, non? Sí, é laborioso é o outro. Estamos aquí dando ya todo. Mira, que nos está mandando... Icía, mándanos Lourdes que collamos ese outro da Ibella, coño outro que xa... Pa unha cousa que fago e está unha facendo mal. Imos resumir un poquinho como é o proceso. Pois mira, seméntase na primavera. Na primavera. Cando ten 20 centímetros, hai no que mondar, poñémonos de rodillas encima del e gramámolo. Para prensalo, para pegalo máis a terra. Exactamente, para que as raíces se agarren mellor á terra. E ao mesmo tempo sacamos as malas ervas, para que medre limpo e fuerte. Despois, florea, igual que estamos vendo... Que esa flor azul tan bonita, non? Exactamente. Tú imagina este campo que se ve... Precioso, todo cheo de flores azuis. E que ven o aire... Sí. É unha pasada. Con que nostalgia o comentas, A verdade é que se nota que tes verdadeira paixón por isto, pois que sintes tan teu, porque é verdade que hai unha longuísima tradición aquí en Galicia, que na túa casa tamén o vías, non? Sí. Ca túa aboa, cas túas mulleres antepasadas, porque isto era algo moi de mulleres, no fondo, non? Sí, era todo de mulleres. Bueno, de quitado cando se acababa a tasca, porque entonces había foliada, e daquela viñan os homes. Viñan por o baile, non? Pero para traballar non viñan. A tasca que non coñecen os homes, cal é? A tasca que non coñecen os homes é o que estamos facendo entre Maruja mas eu. É o proceso de, bueno, unha das labouras do liño, de partir a aresta, bueno, empezaría a Icía Ese sería o primeiro paso. Ablandando a Pues aresta. estaba ablandando, porque está metendo uns macazos. Icía, non te cansas, amiga? Non estás cansada? Ti, claro, como están noviña, cantos anos tes? 9 anos tan só. Eleva un ano xa. E xa tan vencellada esta tradición. A mí sí que me parece curioso, non? Podemos poñelo en valor, porque, bueno, ti sí que non tiveche ese exemplo que tiveron, por exemplo, pois Celia, Carmen, Lourdes, de ver a esas mulleres da súa familia facendo isto. Como te fixaste ti nesta tradición? Por que empezache? Empecé, cando me axudaron, empecé a fiar. E despois elas foron aprendendo máis cousas hasta que aprendín a facer. Claro. Pois ese é o primeiro paso. Estábamos ao de Icía. Cal é o segundo paso? O segundo paso sería este. Este? Bueno, a víspera cocerías unha fornada de pan. Sí. Logo despois, axiña que se sacaba o pan, metíase o liño, isto é o que hai aí na cesta, no forno, para que con esa calor que deixaba... Con a calor residual que quedaba de facer o pan. Exactamente. Eso secaba e máis quitaba a humedad por se tuvera. Claro, porque o liño deixas en remollo durante 9 días. No, pero eso xa é antes. Por iso digo que é antes. Eso xa é antes. Isto é despois de leválo ao río.
e despois de secar. E despois de secar, claro. Entonces, na tasca viña iso amazotado, metíase no forno, despois puñas uns tascos ao lado do forno para romper a aresta, porque a aresta ven sendo esta cáscara que cae. Que cae. Que máis expertas, A coda do liño. Entonces quedaría... xa se vai Aquí parecendo, xa se- claro. se vai quedando a fibra esa. Xa se ve fibra. a fibra. Entón, despois diso, cal sería o seguinte paso? Entonces, con isto romperíamos a aresta, logo despois maruja, co banco, este é o banco tascón. O banco tascón. Sí. Este é nosotros na nosa zona chamamos de fita. É parecido aos espadeleiros de Ourense e o sur da provincia. Sí, sí. Que interesante. Entonces, con eso, acababa de limpalo, despois, aínda queda, que hai no que poñer nas estrigas. É que é un proceso longuísimo, eh? Este é o que teño eu. É anual. No, ese é o lenzo solo. Aquí nesta estriga está o lenzo e máis a estopa. O lenzo é máis a estopa. La separamos co restrelo. Que ese aparello, ¿no? Hai que cepillalo. É que, a ver, fagos a muestra. Claro, Sí, por queremos favor. Ou seja, se alguén ten rastas, pode tamén darlle con isto, non? Ímolo ver porque é interesantísimo porque aquí somos 5 mulleres traballando neste proceso que nos están a explicar tan longo, pero é que é Sí. certo que era algo, como ben nos comentabas, moi de mulleres. Tamén é importante sinalar que foi o acceso para moitas delas, de algún xeito, a un mundo laboral, por dicirlo de alguna maneira, porque sacaban uns cartiños para elas, facendo tecidos, facendo roupa. Sí. Ate ese momento as mulleres estaban totalmente alleas a esas transaccións económicas, quero dicir. Sí, era como unha autonomía para elas. Que Claro, tamén dáballes unha permitía liberdade, sair da casa, non? O feito de estar, por exemplo, na asociación. Eso sí, ahora sí, daquela non había Daquela non asociacións. había asociación, claro. Bueno, pues isto teria que facelo sentada, claro. Pero ten moita maña, aínda que sexa de pé. Canto tempo leva facendo isto? 17 anos. 17 anos. Isto sería a estopa, o máis rudo do liño, que non é rudo, que se aproveita todo. E para que Aquí se non se desbota aproveita? nada. E isto aproveitaríase, por exemplo, para sabas, que hai algunhas sábanas Vale. que decían que picaban porque era estopa. E isto, o lenzo, usábase para, por exemplo, a roupa que tocaba a pel. Pa Porque cousas- era máis suave, delicada. digamos. Exactamente. Claro, non Claro. picaba. Sí. Porque Sí, tú, sí. tú imagínate... E outro era máis vasto, claro. Sí, tú imagínate facerlle, por exemplo, ao home que non participaban nada uns calzoncillos con isto. Ben merecidos. Bueno, se non ben o querías merecidos. moito, se non lle tiñas moito aprecio, o mellor... Pois que maravilla ver este traballo tan artesanal, ver sobre todo a estas mulleres que loitan por manter esta tradición que di tanto, non? Das nosas aboas, das nosas bisaboas, e ver sobre todo que hai remuda xeracional